Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información hoxe, martes, día 21 do mes de xullo, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Antes de falarlles dos titulares, imos a falarlles aínda da resaca do Mundial de Fútbol e destacar a organización a última hora da instalación dunha gran pantalla no campo da feira no contexto das festas de Cerceda, algo que anunciamos a pasada semana nos últimos días, cando por fin se conseguiu esa gran pantalla para poder seguir a final do Campeonato do Mundo por moitísimos veciños que se achegaron ata o campo da feira de Cerceda. En canto a pantalla, o Concello xestionou a pantalla gracias á empresa Jesuga, que correu con todos os gastos. A empresa Jesuga foi o que correu con todos os gastos de esa gran pantalla que se situou no campo da feira de Cerceda. Fixo que se pudera disfrutar da victoria magnífica de España no seu segundo mundial. Pero, lembren, unha gran pantalla xestionada polo Concello, pero que correu con todos os gastos a empresa Jesuga. Esos son informacións de aínda esa resaca que temos do Mundial e que seguramente seguiremos nos próximos días. Pois hoxe lles imos a falar tamén da festa do Cochiño, de toda a preparación que xa está de cara a este próximo sábado. Falaremos tamén das solicitudes para participar nas actividades deportivas e culturais que están abertas durante todo este mes, de un obradoiro de formación tecnolóxica, ou se poden anotar os máis xóvenes, tamén das axudas á natalidade e de a central de bombeo de Cerceda, que conseguiu unha subvención de 30 millóns de euros. Falaremos dos campamentos de verán, onde estivemos no Parque Acuático de Cerceda con nenos e nenas da terceira quenda do campamento en Cerceda. Falaremos da ITV de maquinaria agrícola, falaremos tamén de, en este caso, a restricción que hai no uso de maquinaria agrícola e forestal entre as 12 do mediodía e as 6 da tarde para evitar riscos de incendio. De eso falaremos. Como do tempo. As previsións para mañán son de que seguiremos con tempo anticiclónico e, de novo, lixeira suba das temperaturas. En canto á festa do Cochiño, este sábado que ven, día 25 de xullo, ademais día festivo en Galicia, se celebra a edición número 18 da festa do Cochiño. Edición número 18 da festa do Cochiño se celebra este próximo sábado. Durante todo o día, na parte musical, vai a estar a charanga Santa Compaña e o grupo Faíscas da Pontraga. A partir das 2 da tarde xa comenzará a degustación do churrasco, do cochiño, do polpo e de máis produtos da cociña galega. Lembren que o coste da ración é de 15 euros que dá dereito a ración e de máis de silla baixo carpa. A venta anticipada está ata hoxe. Hoxe sería o último día para conseguir tickets por venta anticipada. Logo poden conseguirse ali mismo no recinto verde do Parque Acuático, do Xardín Botánico, etc. Hoxe é o último día. Se queren sacar ticket, hoxe poden facelo ata as 9 da noite no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo. Outra parte importante é as parcelas, a selección de parcelas para que cada familia, cada grupo de amigos, cada grupo de veciños, etc., todos aqueles que tradicionalmente fan da festa do Cochiño unha romería, que sepan que a selección da parcela será este xoves, será pasado mañán, día 23 de xullo, a partir das 5 da tarde, ali mismo, no recinto verde do Xardín Botánico e do Parque Acuático. Recordar tamén que na festa haberá hinchables gratuitos para os máis pequenos desde as 3:30 ata 7 e logo a partir das 8 comenzarán xa as actuacións das orquestas Los Satélites e París de Noia. Unha festa do Cochiño deste sábado que de novo se espera que sexa multitudinaria. En canto ás actividades culturais e deportivas que promove o Concello de Cerceda para a próxima temporada, lembren que están a tempo de anotarse todo este mes de xullo e o plazo para anotarse nas diferentes actividades deportivas e culturais que se organizan por parte do
concello, que comenzarán xa no mes de outubro e rematarán o ano que ven nos meses de maio e de xuño. Poden inscribirse no rexistro na planta baixa da Casa do Concello, polas mañáns de 9 a 2 ou poden facelo dende a súa casa a través da sede electrónica. Agora falamos de un obradoiro de formación tecnolóxica porque os días 12, 13 e 14 do próximo mes de agosto o Aula de Informática de Cerceda organiza un obradoiro de formación tecnolóxico para a rapazada de entre 10 a 16 anos. Van a aprender deseño e impresión 3D, electrónica, robótica e programación. Serán os 3 días pola mañán, dende as 10 ata as 12:30 no Centro Cívico. Para inscribirse poden facelo se queren por WhatsApp no 644 529 990, 644 529 990 ou no correo electrónico cemit.cerceda@xunta.gal. Recordamos tamén que sigue aberto o plazo ata o 30 de outubro. Ata o 30 de outubro está aberto o plazo, mellor dito, ata o 30 de setembro está aberto o plazo para as axudas a natalidade. Ata o 30 de novembro, perdón, esa é a data, 30 de novembro, ata que poden solicitar as axudas a natalidade, que é un pago único de 300 euros, pago único de 300 euros por fillo nacido por adopción ou por acollemento ao longo de este ano, incluso do ano pasado, dende o 30 de novembro do ano pasado ata a 30 de outubro deste ano. Esa é a franxa de tempo na que poden solicitar, dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Si nesa franxa de tempo tiveran un neno por acollemento ou por adopción, poden solicitar esta axuda de 300 euros. Poden solicitalo na planta baixa do Concello, onde está o rexistro, ou poden solicitalo, si queren, a través da sede electrónica en www.cerceda.org. Mais temas, o Ministerio para a Transición Ecolóxica concedeu unha axuda de 30 millóns de euros para a central de bombeo de Cerceda. O Ministerio, en este caso, acaba de asignar 165 millóns de euros en axudas para incentivar 7 proxectos de centrais de xeración eléctrica por sistemas de bombeo en toda España. Entre eles está incluída a Central Eléctrica de Bombeo de Meirama en Cerceda, promovida por Coventina Renovables, do Grupo Taxga, que recibirá unha aportación de 30 millóns de euros. O proxecto de Coventina para Cerceda foi a de maior puntuación entre as 7 concedidas e que supoñerá unha inversión de 400 millóns de euros e, no mes de xuño, xa obtivo autorización definitiva para, dende o Goberno, para conectarse á rede, con unha capacidade de evacuación de 408 megavatios. Utilizará o lago das Encrobas para extraer o agua e bombeala ata a zona do monte, donde, na zona do Xalo, donde ese mecanismo circular permitirá aproveitar a forza hidráulica para xerar enerxía cando sexa máis necesaria e almacenala cando hai exceso de oferta. Había outros proxectos galegos que foron solicitados nesta inclusión do plan, pero que non conseguiron as axudas por excederse no límite presupostario máximo para esta convocatoria. Había unha central reversible en Belesar, outra en Chantada, outra en Portamarín, a de bombeo en As Pontes e tamén en Mazaricos. En ninguna delas conseguiu as axudas, pero sí conseguiu esta axuda por parte do Ministerio a de Cerceda. En este caso, conseguiu a que se vai a instalar no lago das Encrobas, central de bombeo, eléctrica de bombeo, tamén chamada de Meirama. O Concello de Cerceda está organizando 2 campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda, para nenos escolarizados ata os 14 anos. Decirlle que ambas as dúas localizacións, tanto en Cerceda como na Silva, teñen moitos nenos anotados. As quendas en Cerceda, por exemplo, superan moitas delas os 60 nenos e nenas en cada unha delas. Na Silva tamén son numerosos os nenos e nenas que, a través
da conciliación e das actividades para facer ao longo do verán están disfrutando destes campamentos de verán. En canto nos de Cerceda, xa vai a comenzar xa a terceira quenda e na xornada de onte, dentro das actividades programadas, está as visitas ao parque acuático. Na xornada de onte tivemos a oportunidade de achegarnos ali ao Aquapar para estar con eles, cos máis pequenos, con os monitores, cos responsables do campamento que se celebra en Cerceda, e tamén se achegaron ali o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, e a concelleira de Cultura, Cristina Capelán, coas que falamos deste campamento que se está levando a cabo en Cerceda. Bueno, o certo é que tiñamos pendente facer esta visita, ademais nun ano, no que, como ben comentábamos aquí con Cris previamente, se aumentaron as quendas de 4 a 5, o cal fai que haxa campamento dende o 25 de xuño ata o 2 de setembro. Nós intentamos sempre facer unha aposta importante pola conciliación, non só agora, tamén noutras épocas que houve os días cole, con esas actividades culturais e deportivas que abarcan a todas as franxas de idade, pero eu sempre resalto un dato que é o feito de que hai máis de 1.200 matrículas nun concello de pouco máis de 5.000 habitantes, o cal eu creo que é moi significativo, e tamén con outras actividades tamén para outras franxas, como ven sendo o verán saudable, que non fai moito tempo estivo aquí de visita a concelleira de Benestar Social, Catrina. Eu creo que as nenas e os nenos que o están pasando moi ben, o día afortunadamente tamén está acompañando, incluso diría que o feito de que non haxa un sol despexado fai que poidan aproveitar as atraccións dun modo moito máis satisfactorio, e para nós é un placer. Aquí está o futuro, encántanos interactuar cas pequenas e cos pequenos e, consecuentemente, estamos moi contentos. Cris, da parte da organización, sabemos que manexades moitos nenos, son quendas con casi 60 ou máis de 60 todas. Que tal, como está saindo? Bueno, de momento non estamos tendo así ningunha queixa, os nenos están contentos, sí que é certo que hai como 2-3 quendas que superan os 60 nenos, pero bueno, necesitamos máis monitores, pero están aí, tamén temos nenos que necesitan apoio e tamén para eles se requeriron pois monitorado especializado para eses nenos. O que decía Juan, están pasando moi ben, non hai ningunha queixa, co cal de momento estamos moi contentos como está saindo. A min constame que hai pais que veñen tamén agora para o parque acuático e despois xa os nenos xa se quedan todo o día, e bueno, para os pais a verdade é que é unha axuda, porque hai pais que non collen todo o verán como collen os nenos, e isto sirve pois para deixalos en un campamento onde sabes que van a estar atendidos, que van a estar facendo actividades, que o van a estar pasando ben, co cal ti tamén estás moito máis tranquilo. Esta terceira quenda que empeza o día 23 tamén conta con máis de 60 nenos, e entonces, bueno, está sendo un éxito. Pois eran os campamentos de verán, lembren que tamén hai na Silva, e onde se pretende tamén, ou por parte do alcalde e a concelleira, de estar tamén con eles. Cambiamos de tema para falarlles da ITV de maquinaria agrícola, porque unha unidade móvil de inspección técnica de maquinaria agrícola vai a estar en A Silva. Vai a estar os próximos días dende o 27 ata o 31 deste mes de xullo, na praza do campo da Feira das Nenas da Silva. Se queren solicitar cita previa, poden facela por teléfono no 981 92 80 80 ou a través da página web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Recordamos tamén que dende a Xunta de Galicia, dende a Consellería de Medio Rural, informaron que, en este caso, o uso de maquinaria agrícola e forestal durante o período de alto risco de incendios comprendidos entre o 1 de xullo e o 30 de setembro ten que cumprir unha normativa autonómica e estatal vixente para compatibilizar a continuidade dos traballos no campo coa máxima prevención frente ao lume, especialmente nas horas centrais do día. A principal novedade da orden é que permite manter as actividades agrícolas, silvícolas e preventivas que requiran o emprego de maquinaria en terreos forestais e nas súas zonas de influencia, sempre que se cumplan unha serie de medidas de seguridade recollidas tamén na actualización deste plan. As zonas de influencia forestal, segundo a Lei de Prevención de Incendios de Galicia, son aquelas ubicadas a menos de 400 metros de un terreo forestal. En canto en este caso, os requisitos que teñen que ter, pois é a de, no momento de realizar eses traballos,
que serían de 12 a 6 da tarde, será obligatorio contar con unha persoa que actúe como observadora e que poda alertar de inmediato os servicios de emerxencias a través do 085 112 ou a aplicación móvil Alumbre. Ademais, terán que ter con eles un depósito de auga de polo menos 400 litros, un extintor de espuma, tamén 2 batelumes e unha mochila extintora cunha capacidade máxima de 15 litros. Nos últimos 10 anos se contabilizaron 411 incendios forestais provocados polo uso da maquinaria, no que cerca do 60% tiveron lugar precisamente nesa franxa horaria entre as 12 do mediodía e as 6 da tarde. Xa rematamos ca predición do tempo. Para mañán, mércores, continuaremos baixo a influencia das altas presións co anticiclón que está centrado ao oeste de Irlanda. Que esperamos mañán? Pois agardamos ceus con poucas nubes, algunhas de tipo alto que non impedirán o paso do sol. Na zona litoral pode haber algunha brétema no litoral atlántico que se irá retirando cara ao mar nas horas centrais do día. As temperaturas non experimentarán cambios significativos ou terán ascensos, especialmente nas máximas. Seguiremos xa tenendo temperaturas altas. Os ventos soprarán no terzo norte moderados de compoñente leste e poden ser fortes preto do mar. Serán frouxos de componente oeste no resto de Galicia. Pois co tempo rematamos o informativo. Mañán voltamos. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Iris, na redacción e queñes falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.